En primeiro lugar, o meu agradecemento a todos os presentes. Para nós unha satisfacción realmente ver como unha programación cultural de calidade ten eco, como realmente esta nosa proposta do Ateneo Atlántico pois ven saciar un certo apetito existente na cidade que as autoridades non son quen de saciar por o momento, non? Ou ás veces esperamos que isto non sexa así no futuro, pero en calquera caso convidamos a todos os presentes a que se unan a esta nosa organización, unha organización sen ánimo de lucro e que se mantén exclusivamente coas cotas dos seus afiliados. Pedimos, en primeiro lugar, tamén perdón pola escaseza deste local, que non dá cabida máis que a unhas 60 persoas, co cal nos últimos actos que vimos celebrando aquí, pois hai sempre persoas que non poden finalmente estar presentes por problemas de espacio. Digo que se vostedes leen este libro, O mundo de onte, Memorias de un europeo, verán que nas páxinas finais dese libro aparece unha escena que acontece realmente aquí. Este era o edificio do antigo Concello de Vigo, e entón, en 1936, o escritor, que era un xornalista máis ben, narrador, biógrafo de figuras importantes da cultura europea, chega a Vigo, desembarca procedente de Southampton, e nun paseo pola cidade ve como na porta do edificio pois aparece un camión levado por, poñolles aquí a páxina exactamente a que me refiro e o texto que me refiro, aparece un camión guiado con tropas, con rapaces sacados das aldeas próximas, non? Guiados por curas e tamén por membros de Manolo, por a outra cuestión, creo que conveniente que ustedes os tres esto. Entón, digo que nese texto pois evidenciase justamente esa violencia do fascismo que naquele momento estaba organizándose, non? Pero xa el ve asustado como iso mesmo que está vendo aquí xa vira previamente en Italia e en Alemania. Pregúntase de onde saen toda esa forza, todos eses coches novos, todos eses uniformes, todas esas armas, non? É unha pregunta que realmente ainda a día de hoxe resulta moi interesante para os tempos que estamos a vivir, e que, sen dúbida, naquele momento merece unha explicación un poquinho máis ampla. Se nos buscamos un poquinho as fontes desta escena, vemos que esta é unha escena moi repetida ao longo dese tempo. Nos podemos encontrar, por exemplo, na famosísima, conocidísima película de José Luis Cuerda, A lingua das bolboretas, que está baseada, como todos saben, nun relato do mesmo título de Manuel Rivas, no seu libro de relatos Que me queres amor. Se nos vemos que hai realmente outra das fontes dese relato e tamén a propia realidade. A realidade de que en 1936
foron asesinados 100 mestres da República en Galicia e foron depurados alrededor de 5.000, exactamente entre 4.000, máis de 4.800. Dos cales, bueno, pues había muchísimas personalidades. En fin, podríamos facer un congreso realmente sobre este tema. A segunda fonte dese relato é, sen dúbida ninguna, cando falo deste relato non me refiro ao relato que conta máis nas súas memorias, senón a ese tópico que se vai da morte do crime, sobre o mestre, aparece sen dúbida neste, en principio, grabado que fai Castelao en 1937 sobre a morte en 1936 en Pontevedra de Alexandre Bóveda. Tenemos en conta que a maior parte destes mestres asesinados en Galicia tiñan unha media de 35 anos. Bóveda, que non era mestre, tiña exactamente 33 no momento da súa morte. Ben, recentemente, nunha mostra que xa fechou, pero que estivo exposta nos últimos meses no Gallás, en Compostela, na Cidade da Cultura, exhibiuse o cadro que Castelao fai xa en 1945, é dicir, xa 8 anos despois do grabado, que se chama A derradeira lección do mestre. Esa exposición, como todos vostedes saben, foi inaugurada polo presidente da República, da Autonomía de Galicia. Nesa presentación, pois dixo cousas exactamente como estas. Por exemplo, di que ese cadro é un símbolo, unha homenaxe aos mestres, unha defensa da educación sen fanatismo e, finalmente, a frase que nos axoia da coroa, somos a Galicia que soñaba Castelao. O cal é realmente fantástico, non? Unha declaración verdadeiramente asombrosa. A nos interesounos moito este feito, un pouco como semiólogos, como analistas da cultura, como historiadores, porque víamos nese feito unha especie de símbolo. Realmente o que Benjamin chamaría unha imaxe dialéctica, é dicir, unha imaxe que en sí mesma leva por unha banda a tese da mentira, pero a antítese da verdade, e que realmente o que demostra é a existencia dun conflito de sentido, é dicir, que hai unha loita polo sentido dun significante. E chamonos moito a atención que ese significante neste caso fose Castelao, porque víamos, por exemplo, como a dereita española, desde, por exemplo, 1975, desde a morte do dictador, pues, foi pouco a pouco facéndose dona de determinados significantes. Estamos pensando, por exemplo, no significante popular, ¿no? Unha palabra realmente prohibida, ¿no? Polo franquismo. Pasamos desde a Frente Popular de 1936 a Alianza Popular de 1979 e o Partido Popular de 1979. Ou, por exemplo, como o primeiro goberno de Aznar bota man dunha secuencia que se repite a súa saciedade, e que é esa famosa secuencia de nosotros los demócratas. Entón, por exemplo, podemos facer un xogo con esta foto, que é a foto do primeiro
goberno de Aznar, que está prácticamente todo sometido a algún proceso de revisión por parte da Xustiza, e poñele en riba, pois, exactamente, nosotros, os demócratas, incluído o propio rei, non? O propio monarca. Ben, nos encontrámonos aquí con unha resposta moi interesante e moi digna de ter en conta desde a perspectiva da socioloxía e de toda a humanística, que foi a resposta que as propias redes sociais lle deron a falacia de Feijóo. Frente a esta imaxe inicial, non, de Feixóo, ni máis ni menos que dicindo que somos a Galicia que soñaba Castelao, que somos a Galicia popular. Efectivamente, Castelao quería unha Galicia popular, agora xa tedes aquí unha Galicia popular, encontrámonos con esta outra imaxe magnífica, que non sei quen a fixe, pero unha imaxe que se podía ver nas redes sociais, non? E que realmente é unha resposta que ten todos os alumíos, todos os ingredientes ideolóxicos dos sentidos que nese momento estaban en xogo. Ben, para falarmos de todo isto e de moitas máis cousas, temos aquí connosco a dúas persoas que consideramos suficientemente representativas e significativas para falarnos a todos nós deste asunto. En primeiro lugar, temos a Miguel Anxo Seixas Seoane, por favor, non confundar con Xosé Manuel Núñez Seixas, amigo conocido, que é historiador, e que realmente se o traemos aquí basicamente por dúas cousas. En primeiro lugar, porque foi o comisario da exposición, a magna exposición que se fixo na Sociedade da Cultura de Compostela, denominada Castelao Magistral, e que neste ano, no próximo ano, no seguinte, no 19, 20, 21, vai sacar ao público a monumental biografía de Castelao, entre segundos. Entón, realmente, en fin, independente de outros méritos que concorran seguramente nel, o que nos chamou moito a atención eran estes dous feitos que realmente pensamos que podría ser unha das voces que aquí mediasen neste coloquio, neste diálogo. A outra persoa, creo que non fai falta que a presente, sobre todo porque o propio Ateneo, o público Ateneo, asistiu recentemente a unhas xornadas, 4 xornadas dedicadas a súa obra e figura, que é Xosé Luís Méndez Ferrer. Esas 4 xornadas, pois, analizouse a súa obra como poeta, como narrador, como xornalista, como político, e ao mesmo tempo o Ateneo actuou como productor dunha longa metraxe de casi 90 minutos, que vai ser estreada nas próximas semanas. Tedes agora que o anuncio oficial, supoño que, non sei, estamos pendentes de un par de detalles, pero seguramente nos próximos semanas, meses, ese film, ese xa finalmente mostrado ao público. Ademais, para mí, Ferrín é unha persoa, bueno, para mí e para moitas outras persoas, que de alguma maneira sinala a presenza aínda entre nós de Castelao. Por un feito moi simple, cando Ferrín viaxa en 1968 a Buenos Aires para exercer de mantenedor dos xogos florais que organizaba ali a comitiva galega desa cidade, pois toma contacto co Consello de Galicia, que era
exilio, inicialmente presidido por Castelao e despois por Antón Alonso de Ribos, que nese momento, en 1968, ainda vivía. Ese Consello de Galicia concedelle a Ferrín menos que un nomeamento de delegado no interior de Galicia, do propio Consello, de tal maneira que a dignidade de Castelao políticas, de Castelao da Luxento tamén segue estando presente na persoa de Xosé Luis Méndez Ferrín que nos acompaña. Mais nada, podes conceder a cada un deles un espazo máis ou menos un tempo de 35 minutos para que digan o que quixeren e despois, se hai algún tempo, podrá haber un pequeno debate final. Boas tardes, gracias por virdes. En abril de 1925, Mariano Rodríguez Dios, alcalde de Rianxo por segunda vez por imposición da dictadura, despídese da súa muller Xoaquina, colle un barco, vai cara a Vila García, colle o tren e chega a Compostela. Vai facer testamento. Ten 3 fillos. A Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, famoso dibuixante que colabora en Vigo no Galicia, como lle pagara a carreira de medicina e deralle parte do material médico que nunca chegou a empregar, por moi pouco, só lle vai deixar moi pouco. E as duas irmás que ten, tanto a Xosefina como a Tereixa, vai deixar cada en súa casa, a número 7, na que viven, e a de fronte a Tereixa, que é a número 9. Tiñan 2 fincas máis. Desas 2 fincas, unha que era a Fincheira, que era famosa polo seu hórreo, onde tuvera aquela famosa polémica no ano 18, e outra finca que teñen en Leiro. Nas outras partes, Castelao entra sempre a terzas, é dicir, dividen as partes proporcionais. E a parte que teñen no banco, que el ten no banco, anteriormente fora a Pampa, onde ele estuvera de pequeno, Castelao, desde 1896 hasta 1900, tiña un país 5.000 hectáreas. 5.000 hectáreas era un mínimo para que fose vendible unha explotación. Entón, a extensión, ali en la Cruz Colorada, pois é vendida un pouco antes, e o pai recibe 85.000 pesos uruguayos, e con ese dinheiro aparta 16.000 pesetas para a filla, para unha filla, 16.000 para outra filla. Entón, Castelao só queda coa parte que quede do dinheiro e que a parte que lle corresponda na penda das fillas. A trayectoria de Castelao non a vou a seguir, porque a coñecedes todos mínimamente. O caso é que a actividade de Castelao é unha actividade política. Castelao é político nos seus dibuixos, Castelao é político nos seus escritos, Castelao é eminentemente político. De todo o grupo das Irmandades da Fala, o máis político é Castelao. É dicir, primeiro Losada ven coa experiencia do agrarismo e Castelao trae xa o fracaso da loita do barbero municipal. Entón, cando entra nas Irmandades da Fala é dos que máis conciencia política ten, inda que para ele sexa o noso señal artista, e despois acuda a Valentín Paz Andrade e despois a Bóveda, que é ese motor, ese contable, ese home que busca a independencia económica e que busca unha boa tributación para a Galicia. Entón, digamos que Castelao é, desde nos seus dibuixos, na súa posición, ese home que de escritor monolingüe, é sempre un home político, porque xa ten unha experiencia desde moi nove fracasada na política. Entón, el vai a renunciar á actividade política, a actividade literaria, en favor da actividade política. Entón, a súa acción principal é conseguir un estatuto de autonomía e unha boa financiación para Galicia da man de Bóveda. Como ben sabedes, cando está aprobado o estatuto de autonomía, ten lugar un golpe de Estado que xa estaba programado cruentamente desde o primer momento para poder impoñerse porque se crían minoritarios,
E o caso é que Castelao, como está en Madrid coa súa muller, Virxinia, pois, pon o servicio da República, fai eses álbuns de berra que coñecedes, un deles está unha lámina de Galicia Mártir, da derradeira elección do mestre, e, ao final, pois, acaba no exilio en Argentina, en Buenos Aires, con certas dificultades para entrar, porque o goberno non lle daba facilidades aos exiliados fronte ao goberno mexicano que recibía os intelectuales, o goberno argentino de justo non quería eses intelectuales. Pero digamos que a presión das comunidades de galegos e de centros galegos fuxeron un pouquiño de recolledores e de apoiadores desa xente que viña e recibiron esa xente polo cal despois de México Argentina é o país que máis exiliados. Entón, a actividade de Castelao nese momento vai ser política. Ele é consciente de que hai que aprobar un estatuto de autonomía, que todos os seus grandes amigos estaban asasinados ou eran mudos, el ten que facer un labor político e vai facer unha especie de síntese do que é o discurso de Murguía ou de Brañas ata que chega á actualidade, ao momento que el vive. El ten a experiencia do galeguismo, ten a experiencia das Irmandades da Fala, ten a experiencia do Partido Galeguista e ten toda a experiencia do fracaso da República ou dese asesinato ou esa injustiza contra a República. El xa antes teña, como ben sabedes, uns artigos que fora publicando desde Badajoz, que fora entregando na nosa terra, entón fai unha especie de recopilación, que é esa gran habilidade dun libro que justamente estes días cumple 75 anos. Aí justamente en marzo de 1944 publicase na Argentina ou preséntase sempre en Galicia. Sempre en Galicia é ese libro que Bóveda non pode escribir, que Luís Peñanovo non pode escribir e que Risco non pode escribir. Entón, el, que é un home político e un home de acción, pois vai empezar a redactar e deixa esa peza que todos coñecemos. Froito desa actividade é como desenvolver e como defender esa legalidade dese dereito de Galicia a ese Estatuto de Autonomía e a cara a unha República Federal, polo cual constitúe un Consello, que é o Consello de Galicia, primeiro seguindo o modelo dos cataláns, depois acompañando aos vascos, depois crean Galeuzca. Entón é unha actividade que el vai ter sempre un diálogo constante cos tres presidentes das tres nacións que existen en España e vai intentar facer sempre unha fronte para poder conseguir ese Estatuto de Autonomía e que Galicia estea presente xa desde o primer momento, que non volva a pasar o mesmo que no Pacto de San Sebastián, para que Galicia sea recoñecida tan pronto sea derrotado o franquismo e que podan entrar en pé de igualdade coas outras dúas nacións. Froito deso é tamén unha campaña para que el poda chegar a ser ministro, no goberno de Girao Pereira, que se convoca por primeira vez en primeira consigna a aprobar o Estatuto de Autonomía nas Cortes de México en novembro do 45, e despois el vai ser un candidato de Galicia nese goberno. Ese goberno non é recoñecido polas democracias europeas, só ten apoio da URSS e de certos países do leste. Entón, o goberno de Girao Pereira decae e o único que o defende é Castelao. Entón, as novas propostas son fronte á República, pensar na democracia, pensar no pacto co rei, coa monarquía. Xa había un pacto feito con Franco para continuar o proxecto que temos agora actualmente, xa está ensaiado, e Castelao oponse a ese proxecto e morrerá na Argentina defendendo esa República Federal e ese proxecto autonómico fronte aos demais que xa foron buscando cada un o seu camiño, e probablemente iso abundará máis Méndez Ferrín porque ten escrito moito sobre ese tema. O caso é que Castelao, cando morre en 1950, non era esperada a súa morte. Era un home que era fumador, ten un cancro, opérano para que non siga tendo esa grande dor que ten, que é insoportable, e a última alternativa que lle ocorre é facerlle unha intervención cirúrxica para evitarlle a dor, pero entra en coma e xa non se recupera. Entón, temos un Castelao que na Argentina é enterrado en 1950 apoteóticamente. O centro galego puxo as súas mellores galas, cerraron as rúas, 40 carrozas do centro da Chacarita, do cementerio do oeste, acompañan o féretro, un vasco pronuncia as oracións, é dicir, foi unha especie de, antes de Evita, unha especie de conmoción na Argentina
porque toda a comunidade galega volcouse co máximo símbolo, que era a figura de Castelao. Entón, fronte a ese grande recoñecemento, a situación na que se encontra Galicia naquel momento é unha nota de prensa onde de Castelao non se pode falar, só recordar que era un dibuixante, que foi moi ocorrente, un home moi ingenioso, pero que non se pode dicir nada da súa actividade política. Entón, o único que pode facer é facerlle unha misa en Rianxo, en febreiro, e falle unha misa en Santiago de San Domingos de Guanaval en febreiro, e só o goberno vasco, a través dunha persona que lle quería moito, que é Irujo, Manuel de Irujo, un viúvo que é de Nafarroa, falle uns funerais en París, na capela de Chantilly, donde pon unha bandeira galega e falle unha grande homenaxe que non se pudo facer a Castelao. Entón, en 1950, o recoñecemento aquí é dúas mesiñas, con dificultades, porque mesmo o gobernador civil en Santiago controlaba que xente iba a ese funeral, entón a figura de Castelao era unha figura vitanda ou prohibida ou non era ben recollida. Entón, ni sequera uns funerais foron mesmo intervidos pola policía. O mesmo pasa en Pontevedra, cando o padre Luis Fernández quere facer o mesmo, que tamén encontran unha serie de impedimentos para facer a misa ali en San Francisco. Entón, en 1951, o recoñecemento de Castelao só se pode facer no exilio. Entón, en 1951, fanlle un busto xa ao Centro Galego en Olivos, que é o primeiro busto que hai de Castelao xa como unha icona, e dende México un socialista que se chama Marcial Fernández publica un libriño que se chama Hondura e trascendencia de Castelao. Entón, é a primeira vez onde hai un traballo falando preocupándose pola figura de Castelao que o recoñece. En ese mesmo tempo queda a viúva. A viúva vive nun apartamentiño cerca do Centro Galego, donde Castelao nos últimos anos, dende que se dedicaba a actividade política, un grupo de ricos emigrantes que tiñan a conciencia republicana e galeguista, entre o que destaca Manuel Puente, pero está a Braida, estaba Meilán, estaban outros, pois axudábanlle económicamente moi pouquiño, porque era moi parco e moi ascético, moi ético, pero tamén moi ascético, un pouco de dinheiriño para que ele se pudera dedicar á actividade política. Entón, a muller que dá nese apartamento é a figura de Castelao, é celebrado cada ano no Centro Galego con distintas actividades. Quedaban exemplares de Sempre en Galiza, da edición que se fixera no ano 44, que publicara o Centro Galego, e vanse intentar que cheguen a Galicia clandestinamente. O primeiro exemplar de Sempre en Galiza chega en marzo de 1945 a través do goberno vasco, porque usaban o enlace vasco, a Madrid. En Madrid recibe o Ramón Piñeiro, que lle pasa a Álvaro Gil, e pasaban 100 noites, tiñan un período de 2 noites para poder intentar ler todo Sempre en Galicia, porque tiña que rotar, porque había poucos exemplares, eran os que se moían. O primeiro detectado é, como vos digo, no ano 45. Entón, a partir de aí van a intentar que algúns exemplares, a través dos barcos, había moitos mariñeiros que estaban entre eles había un de Rianxo que lle chamaban Cudelura, que facía de enlace e mandaba cartas de documentación dos galeguistas e mandaban tamén algúns exemplares que iban chegando clandestinamente a Galicia. Nese mesmo tempo, en 1950, a Comisión Liquidadora de Responsabilidades Civiles tiña desde 1940 unha orden de recuperar unha multa que lle puxeran a Castelao en 1940, que era de 75.000 pesetas. É dicir, era desafectorésima, aparte de botar do escalafón, tanto da escola no instituto como profesor de dibuixo, como funcionario de estadística, non había que recaldar, a dictadura aproveitase para atracar e beneficiarse económicamente de todas esas víctimas, entón ten que satisfacer esa dúda. Pero ao mesmo tempo, el, antes de morrer, en 1931, antes de marchar para lá, depositara 11 cadros no Museo de Pontevedra. 11 cadros que estaban en depósito. Entón, por un lado, había 11 cadros no Museo de Pontevedra, por outro lado, estaba todo o que el tiña na Rúa da Oliva, onde vivía de alugueiro, e, ao mesmo tempo, tiña a súa biblioteca. Un personaxe de Pontevedra, que se chamaba Villamil, Enrique Villamil, incautou a biblioteca e levouna para a Biblioteca Provincial de Pontevedra.
os cadros estaban no museo, e ao mesmo tempo hai unha campaña dende Pontevedra para que esa obra que está no Museo de Pontevedra non saia a poxa e coa habilidade de Sánchez Cantón, que era un home moi ben visto no goberno, que é o director do Museo do Prado, di que esa obra non se toque, que é mellor que quede para Pontevedra, que o Museo de Pontevedra compra, entón o Museo de Pontevedra vai conseguir quedarse con esa obra que ten de Castelao, ao mesmo tempo van evitar que saia a poxa e van a pelexar para conseguir a biblioteca de Castelao. E, mentres, van a seguir pelexando para satisfacer a dúbida, a débeda ás irmás. Finalmente, o que fan é eso que os contaba ao principio, esas dúas fincas que ten Castelao e parte do diñeiro que ten elle collido, e sumado todo dá 57.084 pesetas e 86 céntimos. Con ese diñeiro satisface a débeda que non chega aos 75.000, pero probablemente coa axuda de Filgueira Valverde de Sánchez Cantón dan a conta por liquidada, non entran as cosas, e Castelao, pois, digamos que pena ou satisface económicamente esa débeda. Entón, o que van a facer é, as irmáns casi quedan sen recursos en Rianxo para satisfacer esa débeda, e a partir dos anos é a recepción que vai haber da figura de Castelao é que en 1950 aparece unha nova editorial que se chama Editorial Galaxia, xa había antes bibliófilos galegos, onde aquí está Sánchez Cantón e Filgueira Valverde, van a entrar nunha actividade cultural pensando que nos tempos que viñan o mellor era concienciar a xente nesa campaña. Entón, en 1953, o primeiro que fan é editar de Castelao un manuscrito, ten dos vellos onde deben amarse. Entón, esta editorial quita 220 exemplares desa campaña. Entón, a primeira recepción da obra de Castelao é unha obra que foi estrenada en Argentina en 1941, en agosto do 41, e publicase a primeira edición, pois faixe aquí en Vigo, nunha editorial como a Editorial Galaxia. Entón, esa é a primeira recepción que ten. Mentres, no exilio, todos os que estaban no Consello de Galicia van defender a actividade política de Castelao, vanlle facer actividades, van a rememorar, pero esa é a actividade que principalmente que ten aquí. Ata que chegamos a 1961, en que a obra de Castelao xa estaba esgotado, xa distribuíran a primeira edición de Sempre en Galiza, e fan unha segunda edición en 1961, donde collen algúns testiños que ele empezara a facer como unha continuación, son 7 textos máis, que engaden esa edición de Castelao, que é a edición póstuma, a edición de 1960. E van a intentar distribuíla posteriormente. En 1963, como sabedes, créase tamén outra iniciativa que xurde desde aquí de Vigo por Francisco Fernández Rego, o Día das Letras Galegas. O primeiro Día das Letras Galegas é dedicado a Rosalía, non se dúbida, pero porque cumple máis do centenario de Follas Novas, pero en 1964 dedicanlo a Castelao. 1964 no franquismo. Entón, nese momento, o que van facer é publicar un discursiño na Real Academia Galega, Castelao e as Cruces, que é o seu discurso de ingreso, que paga un millonario de Argentina, de Montevideo, como é Xesús Canaval, e Puente, e van facer algo de actividades, pero moi poucas. De tal maneira que Marino Dónega quita un librillo que se chama Escolma Posible. Escolma Posible é un xogo moi bonito, onde escolma posible na dificultade de encontrar toda a obra de Castelao, escolmar algo, pero ao mesmo tempo posible no sentido de que cho acepte o goberno e que podamos falar de Castelao, porque falar de Castelao no ano 1964 era difícil. Pero en 1964 hai outras persoas, porque se crea xa a UPG e o PSG, que xa empeza a falar frente a ese Castelao do teatro, dese Castelao que Galaxia empeza vai editar en uns cousas da vida, que son exemplares que vai ir editando sin datalos, deses dibuixos que Castelao tivo moitas zonas, as cousas da vida, pois van a aparecer algos que van a reclamar ese Castelao político, ese Castelao que defendía a soberanía, que defendía as clases populares, que era un Castelao monolingüe, un Castelao que é escritor monolingüe en galego. Entón, a UPG empeza a reclamalo fronte ás outras persoas que reclaman ese Castelao brillante intelectualmente, tanto no campo da literatura como no campo do ensaio ou no campo da escrita. Entón, desde 1964 cambian as cousas. Entón, o que van a facer é continuar con esa actividade reclamando esa, mentres que os outros van a continuar seguir editando esas distintas obras de Castelao. A medida que vamos avanzando no tempo,
teríamos que falar xa en 1972, cando se publican en Argentina os álbuns de guerra. Os álbuns de guerra ni siquiera se enviaban a Galicia, considerábanos moi difíciles de introducir ou moi perigosos. Eses álbuns de guerra, eses 3 álbuns que conocemos de Castelao, non se reciben e sí que se editan en Argentina polo Centro Galego, a parte das edicións que xa hai desde 1937. Entón, vai ser un personaxe vinculado ao PC, como é a Ramón Acal, que en 1972 vai a quitar os primeiros exemplares de Castelao, os primeiros álbuns de guerra, e ao mesmo tempo o PC vai facer tamén unha exposición en Madrid na Galería Antonio Machado, onde se mestran xa algúns dibuixos de Castelao e xa hai un intento de Castelao político que aí está vinculado ao PC. Xa temos a dúas persoas que están a recuperar esa imaxe dese Castelao popular. Ao mesmo tempo, curiosamente, José Antonio Durán, que casa con unha rianxeira, pois ten acceso á familia de Castelao e aos veciños dali, e nos arquivos familiares guardábanse cartas, documentos, entón xa fai unha primeira achegamento a un Castelao, pero un Castelao de 1900, desde que nace en 1886 hasta 1916, o que el lle chama el primer Castelao. É un Castelao onde se vai ocupar da etapa del como home enxeñoso, tuno, simpático, seductor, bondadoso, é dicir, é un primeiro Castelao no que el se ocupa, pero é tolerado e aporta bastante documentación, porque naquel momento era inaccesible e guardábase neses arquivos familiares de Rianxo, da súa familia, e la aproveitona moi ben aproveitada. Entón, a partir de 1975 ou 76, xa cando ten lugar a transición, tamén vaise facer, sobre todo no 74, o primeiro intento de volver a incorporar o pensamento de Castelao dunha maneira algo máis fácil para que entrara na xente. Entón, faise un libriño que todos teredes coñecido, que é a cuarta edición do Sempre en Galicia. En 1971 saíra a primeira edición en castelán de Sempre en Galicia. Ora sale a cuarta, tendo en contra esas 3, temos a do 44, a do 61, a do 71, que é en castelán, e temos a do 74, que é un libriño moi pequeniño, que se chamaba casi un libro clandestino para que pudera levarse no peto, para que pudera vir nos barcos, para que pudera circular facilmente. É unha edición que foi pensada para que tuvera unha rápida difusión. Entón, digamos que o libro canónico que funcionaba naqueles momentos do 74 é esa edición reducida de Castelao. Entón, a Cal vais a intentar facer unha nova edición en 1976, pero é censurada, edítase, pero está censurada, non ten moito éxito. Vaise publicar en 1975 unha escolma que fai Míguez, que é el pensamiento de Castelao, que é censurada por Manuel Fraga Iribarne, ten que publicarse en París, entra clandestinamente, pero é recollida a parte deses libros, é procesado polo tribunal, defende o Paz Andrade, non me vou estender máis, pero outra vez a figura de Castelao, ese libro, volve a ser outra figura que non é a desexable. En 1977, a Cal volve a intentar sacar unha edición de Sempre en Galicia, que xa non ten ningún problema, e xa se vai publicar máis tarde, en 1978, unha antoloxía de dibuxiños, que tal, entonces, casi bastante completos, deses dibuixos datados de cousas da vida, don Castelao xa ven máis recibido intelectualmente, a partir do 76. Cando Castelao morre, esas persoas que o respaldaban e que lle tiñan tanta admiración e tanto afecto, pediran a varios intelectuais que fixeran unha obra total de Castelao. Entón, dixeronlle, Suárez Picallo, fainos o Castelao político. Blanco Amor, tes que nos facer o Castelao escritor. Luis Seoane, tes que nos facer o Castelao artista. Pero ningún foi cumprindo con esas encargas. Só Eduardo Blanco Amor o fixo, pero quedou escondido hasta 1994, e depois outro que fixo Luis Seoane, que sí se publicou, que é Castelao artista, que sale en 1979. Pero os dous do apartado político non foron quen de facelo e non se fixo. Falaba moitas veces Suárez Picallo, contaba cousas, tiño na cabeza, pero nunca foi capaz de facerse. Entón, unha das persoas que foi a case a súa man dereita, porque Castelao sempre tiña unha persona a súa par, como era primeiro en Rianxo, Arcos Moldes, e depois aquí
en Vigo a figura de Paz Andrade e despois de Alexandre Bóveda, asume desde 1980 facerlle unha biografía. Entón, empeza a cartearse con todas as persoas que o trataron e xa con 80 anos, Paz Andrade empeza a redactar un libro que se publica en 1982 que é Castelao na luz e na sombra, que é a biografía que coñecíamos hasta agora e que vai ser reeditada en 1970. Hai tamén unha tentativa de traer o corpo de Castelao, pero dende Argentina opóñense a que veña o corpo de Castelao, consideran que non era o tempo era chegado, e o único que fai é unha man dereita de Castelao, que é a súa man dereita na Argentina, que se chamaba Rodolfo Prada Chamochín, pois decide, co material que ten os manuscritos dos vellos, de algúns debuxos, vir a Vigo e traer ese material, vir a Vigo, porque ven en barco, e despois decide que fai con ese material que Castelao lle depositou. Entón, ese material é entregado ao Museo de Pontevedra, menos os debuxos de guerra, porque non se atreven a traer os debuxos, porque ainda consideran que o réxime pode ser adverso a eses dibuxos ou que poden correr algún risco. Entón, non traen eses dibuxos, van traendo uns dibuxos, entón o Museo de Pontevedra, a parte desas obras que se fora quedando das 11 que lles dixen antes, e que a partir de 1970 recuperan a Biblioteca de Castelao, que non o dixen antes, que era a biblioteca que relevaran para a Biblioteca Provincial, foise acumulando, foise enchendo, facendo un milladoiro, unha memoria con toda esa documentación que iba recibindo. Ao mesmo tempo, tamén a Fundación Penzó, na que estamos agora, foi recibindo algún material que tamén foron depositando algunhas persoas que iban chegando a Galicia e que foron entregando material. Álvaro Gil, que tamén tiña algún material, foi no depositando no Museo de Lugo, entón vai aparecendo partes dese Castelao que estaba na emigración, que vai chegando en forma de papéis, documentos e libros que se van entregando. Entón, Paz Andrade, como os dixen, fixen esa biografía, utiliza parte dese material, e en 1984, xa con un Parlamento de Galicia, hai unha iniciativa de Camilo Nogueira, que fala co Parlamento e coas distintas forzas políticas que estaban ali representadas e aceptaron que a figura de Castelao volvese e fose enterrado. A figura de Castelao é unha figura indiscutible, é unha figura que ten unha ética admirable, é un home dunha liña como a da bandeira galega, non ten ningún zigzag, a ética é indiscutible, entón non se dubidaba de que era unha figura que podía entrar no Panteón de Galicia. Hai figuras que teñen vidas xa máis controvertidas, pero a figura de Castelao ninguén a dubidaba. Rosalía e Castelao son os dous símbolos, el tiña que acabar no Panteón. Entón, o Parlamento e o goberno presidido por Fernández Albor acepta que veña ese corpo, que ven o corpo, xa sabedes, coa polémica por parte de outras persoas que reivindicaban ese Castelao político, esa soberanía nacional, esa loita de clases e todas esas teorías marxistas, pois teñen ese contubernio que, por decirlo de alguna maneira, en Bonaval, pero ali enterrado. Ao mesmo tempo, o goberno xa crea as medallas de Castelao, eu creo que é unha forma de legitimar a unha autonomía que empeza a andar, traemos ao máximo símbolo de Galicia, o que temos autonomía gracias a el foi o que pelexou nas Cortes de México para que teñamos unha autonomía, e ao mesmo tempo, pois, xa o temos enterrados en Bonaval. Unha vez enterrado en Bonaval, empezan as polémicas, empezan eses libros que se van publicar de Castelao contra a manipulación, Isaac Díaz Pardo vai facer unha exposición protestando porque traen a Castelao e porque é enterrado nese lugar. Ao mesmo tempo, Ribeiro vai publicar a volta dos restos de Castelao en forma de parodia, aparecen as pintadas de Castelao en oso, aparece moito máis tarde, en 1986, un relato de Suso de Toro que temos que facer croquetas coa momia de Castelao, é dicir, loitando contra esa idolatración da figura de Castelao, e aparecen outras pintadas xa, ou contrapintadas, como unha que non podo datar, pero é que dos anos a partir de 1984, que é Castelao e dos Vermes. Entón, a figura de Castelao, como vedes, é sempre moi polivalente, moitas persoas intentan apoderarse del. Hai a canción o libro que non dixen antes, nas cancións de Juan Pardo, de Irmán Daniel de Cabanillas, que tamén forma parte da iconografía dese mundo sonoro. Tamén vai haber Suso Bamonde, que se vai encargar de poñerlle ese poema, a música, ese poema de Celso Emilio Ferreiro que fala de Castelao, desa apropiación dos desligados e dos que se están apoderando do corpo. Entonces, Castelao nese momento volve a ser unha figura política
e, polo menos, controvertida. O Parlamento en 1992 fai unha edición moi boa de Sempre en Galicia, que fai máis, unha edición anotada, rigurosa, que volve ter máis incidencia, pero xa a figura de Castelao vanse facendo distintas actividades. Galaxia cada vez vai publicando máis libros, hai máis distribución da figura de Castelao, e o goberno sigue entregando as medallas de Castelao. Castelao para eles é un rito, é dicir, é ir adiante da tumba a poñerlle as flores como unha actividade máis, é dicir, Castelao poden comelo, pero non poden digerilo, como non poden digerir a bóveda, pero digamos que é usado polo poder institucionalmente. Entonces temos esa sorpresa de que o día de Castelao, pois primeiro van un grupo, despois vai outro, despois vai o presidente do goberno, despois vai outro, todos acaban pasando por Bonaval ou por Rianxo, pero dunha maneira ou outra o Castelao é querido ou é sentido por todos. Entonces, esa figura de Castelao sigue aí escondida e realmente cando se manifesta esa figura de Castelao, que non é moi ben coñecida, porque toda a obra que temos de Castelao foi entregada en distintos museos, estaba ciscada en distintas partes, porque formaba parte dese espolio e desa dispersión, dese esparexemento da súa obra. Só podemos ter unha imaxe de Castelao xa no ano 2000, cando a editorial Galaxia, en 5 tomos, quita a obra completa dele. Sale toda a obra de Castelao, todos os seus discursos, sae todas as cartas que se encontraron ata daquela nese tomo que publica Galaxia coa colaboración de Caixa Galicia. Nese ano 2000 fais a primeira exposición de Castelao no Museo do Pobo Galego, que despois vai a distintas cidades galegas tamén pagada por Caixa Galicia. Entón xa temos un Castelao que visualmente pode verse en parte, non todos os dibuixos, ten casi 1000 ou 2000 dibuixos, eso non se poden ver todos, pero xa hai unha parte dele que asoma. Entón, desde os anos 2000, pois temos esa figura de Castelao. Posteriormente, vanse facer distintas exposicións de Castelao, tanto no Museo de Pontevedra, con as cruces de pedra, ou Castelao en Bretaña, vanlle dedicar o Día das Artes en Pontevedra, xusto no ano 2016, cando se vai a ver dúas magníficas exposicións con moito material que se foi recopilando. Entón, Castelao xa empeza a ser moito máis visible e tamén ao mesmo tempo distintas cidades vanlle facendo monumentos, vanlle poñendo rúas. A primeira é o Concello de Sotomayor, o primeiro en dedicarlle unha rúa no mundo fora Bos Aires, e despois xa vai ser Montevideo. Entón, digamos que a figura de Castelao vai tendo unha repercusión cada vez maior. Entón, só podemos falar de figura de Castelao na súa totalidade a partir do ano 2000. Pode accederse eso. Castelao é máis invocado que lido, Castelao é querido, é unha das cousas máis sorprendentes, é que a medida que te vas acercando por unha maneira ou outra, é unha figura que sempre é como un acio de uvas. Todo o mundo encontra unha uva que lle gusta. Unha figura literaria, outra o político, outro o creador do microrelato, outro dibuixante. Entón, a figura de Castelao funciona na rede, é unha cousa que a min sorprende moito, porque a capacidade de reacción e de entusiasmo que ten non decae. Hai Castelao en pegatinas, hai Castelao en bolsas, hai Castelao dibuixos de todas as facetas. Entón, Castelao xa forma parte de toda esa xente que o quere, de que se achega dunha maneira ou outra. E, finalmente, eu recentemente, xunto das sorpresas que me levo coa figura de Castelao e da súa recepción, unha persoa que está entre o público unha vez mandoume por mensaxe, mandoume unha foto dunha pintada que aparecera en algún lado, que non podo datar, porque tamén a recollo, que era unha pintada que poñía Castelao, puto amo. Pois eso, Castelao, puto amo. Pero é que onte que fun a cortar o pelo para vir aquí, fun a barbería, e virei para un rapaciño ben feito e ben guapiño que está ali tal. E miro que o brazo tiña tatuado un dibuxiño no brazo. Era un dibuixo de Castelao. Aí que non levan a pelo. Gracias. Bueno, isto que falou Seixas non é nada máis que unha parte do libro, do grande libro sobre Castelao, que aínda está no prelo e que algún día chegará a todos os rincóns de Galicia, a todos os corruchos.
para deixar esta figura realmente exhaurida, realmente tocada desde todos os puntos de vista. É o gran erudito sobre Castelao, sobre a figura, sobre a biografía, sobre o significado político, sobre o significado sociopolítico amplio. E moitas gracias a Forcadela, meu querido exalumno, admirado poeta e crítico, pola introducción que fixo, e tamén pola cita que fixo o Día da Muller, que eu sigo dicindo da muller traballadora, porque é a miña muller, nada máis. As outras non. Como tampouco os outros homes que non son xente do traballo e da conciencia son. Eu vou terminar moi rapidamente, porque en realidad non teño moito que engadir. Eu quixera falar sobre Castelao como político. E como político, como home de ideas e como home de práctica política, é absolutamente indigerible. Pero, sin embargo, foi devorado, foi apropiado indebidamente, foi comesto dos lobos, serviu para engordar os seus enemigos de toda a vida. E iso, diante dos nosos ollos, dos maiores que estamos aquí, incluso dos máis pequenos. Para min e para Valentín, que foi Valentín Paz Andrade, que me instruiu nese sentido, Castelao nace, en realidade, en 1931, como home político. Antes, na víspera, en 1929, nunha conversa co propio Valentín Paz Andrade, decía que díxolle, ao parecer, non hai testemunhas, que Castelao díxolle a Valentín que o mundo das Irmandades da Fala fora un revulsivo, tiñan en riba a ditadura de Primo de Rivera e había que estar xa preparados para actuar no que ia vir, porque a ditadura de Primo de Rivera acababa. E aí na fonda da estación, nun xantar a dous, según Valentín, naceu o xermolo do Partido Galeguista. Si iso foi así ou non, exactamente non o sei, pero debeu ser de unha forma parecida. Castelao, que nunca actuara en política, nunca fora unha selección, nunca, salvo aquela prehistoria a que se referiu Seixas tan acertadamente, do barbero municipal, do agrarismo. É dicir, Castelao empeza a tomarse en serio a súa condición de político, o cal o levará ao exilio, o levará incluso o que algúns intérpretes da súa biografía chaman unha autoinmolación. Castelao autoinmolouse. Castelao unha víctima. E por iso tamén Castelao é venerado por milleiros de persoas que non saben por que o veneran. Non só como artista. Artista tamén era Federico Rivas, magnífico, e era outros dibuixantes, pero non eran Castelao. No ano 1936, Castelao atópase co primeiro grande problema con que se ten que atopar un político, e é o problema da escisión do seu propio bando. 1936, eleccións do Frente Popular, Castelao está entre os que pensan que os nacionalistas galegos teñen que unirse contra o fascismo cos republicanos de dirección española tolerantes, os hazañistas e os quiroguistas, tolerantes e aceptantes da condición nacional de Galicia, e cos partidos como o Partido Comunista e o Partido Socialista, que tiñan no seu programa daquela autodeterminación dos povos, tal e como estaba definida pola URSS, estaba máis que definida
definida exhaustivamente por Stalin nos seus múltiples escritos sobre a cuestión nacional. Castelao encontrase coa dereita galeguista. A dereita galeguista, encabezada por Risco e por Filgueira Valverde, que din que ser marxista non é propio de Galicia, que Galicia é intrínsecamente e filosóficamente, entre comillas, cristiano, e que non pode entregarse ao laicismo. Bóveda, que era católico, e Castelao, que tamén era crente, non fixeron caso desa xente e entraron ao Frente Popular. Por lo tanto, a primeira grande elección política que Castelao ten que facer na súa vida é Frente Popular sí ou Frente Popular non. Ir collidos do brazo por socialistas, comunistas, azallistas ou ir pola súa propia conta. Castelao escolleu a unidade popular. Esta cita, ou este desafío, volvo a topar o nacionalismo galego en moitas ocasións. En realidad estamos vivindo no medio de unha crise ocasionada polos mesmos factores e polos mesmos agentes. Hai que unirse frente ao fascismo ou non hai que unirse frente ao fascismo. O nacionalismo galego debe priorizar o antifascismo ou debe priorizar o ollarse de cara a si mesmos. Castelao toma posición inequívoca. Frente Popular. E é elixido diputado, por suposto. E non só é elixido diputado, senón que durante toda a Guerra Civil Española Castelao sigue sendo un axente activo nas súas oficinas de Valencia e de Barcelona, nas súas oficinas nacionalistas, un axente activo e positivo e organizador de todos os galegos que estaban na zona republicana. É dicir, un disciplinado executor da política que do Frente Popular, que durante a Guerra Civil dirixía o primeiro ministro, o xefe do goberno, Dr. Negrín. Xa antes, no referéndum de autonomía, Castelao, en 1936, ainda na legalidade republicana, Castelao foi protagonista dunha forma clarísima desa unidade frente populista. E o gran éxito do Frente Popular e da unidade dos nacionalistas galegos con outras forzas non especificamente nacionalistas, pero sí respetuosas co dereito da autodeterminación, foi que Galicia inteira votou sí no Frente Popular de 1936. Sí. Hai unha lenda que di que no Frente Popular se fixo pucheirazo para que saíra o sí. Pois ben, si en cada un dos... Eso sempre se dice, en Venezuela, continuamente, en todas partes, que cando non gana a dereita sempre di que hai pucheirazo. Pois, efectivamente, se houve un pucheirazo, quere dicirse que en todos os colexios electorales de Galicia, en 1936, no referéndum do Estatuto Galego de Autonomía, hubo un grupo disposto a dar o pucheirazo, o cal constituye tamén unha especie de plebiscito. No ano 1930, durante a Guerra Civil Española, Castelao vai a URSS, visita a URSS, expón na Unión Soviética os seus dibuixos, toma ideas do ballet, fundamentalmente do ballet máis popularista, máis folclórico da URSS. Ven encantado, fai declaracións. Falle caso a Enrique Lister, cando Lister pensa en facer un batallón galego. Castelao apoia como diputado e dirigente
nacionalista máximo na zona republicana a creación do Batallón Galego. E Lister crea o Batallón Galego. Enrique Lister, comunista, como saben, tiña un Batallón Galego que levaba unha estrela vermella na bandeira azul e branca. Foi o primeiro en poñela. Castelao é derrotado, como son derrotadas as forzas populares de todo o Estado español, ve con horror como fusilan o seu querido amigo o presidente da Generalitat de Cataluña, xa no exilio, con Pans, e Castelao, pois, en 1946, como xa explicou perfectamente Miguel Ángel Seixas, pois é proposto para membro do goberno republicano no exilio que presidía Giral, o doctor Giral, que ao final se quedou co único apoio no seu goberno, como tamén dixo Seixas, que foi o de Castelao. E por que insisto nesto? Para decir que Castelao era absoluta, necesariamente, non pode ser considerado de outra forma, republicano. Consideraba que non hai outra forma de ser demócrata nin de ser progresista que a de ser republicano. No ano 1947, Castelao xa ven de volta do fracaso das conspiracións internacionais, das conspiracións occidentais, de todos os que traicionaran, de todas as democracias que traicionaran a España no seu conxunto durante a Guerra Civil, e unha perspicacia realmente increíble escribe en setembro de 1948 na nosa terra. É verdad que non asina este texto, pero é inequivocamente procedente da súa man desde o punto de vista das análisis estilísticas e, ademais, el é o responsable e director da nosa terra que publica este texto. Agora, Franco quer facer un rei do fillo de Don Juan nun país que xa deixou de ser monárquico e que solo é apto para vivir en república. Claro está que non excluímos a posibilidade de que sexa realidade esta experiencia, porque os españois sempre están na cuarta dimensión, no reino do absurdo, pero non lles arrendo a gañancia a quen se asente no trono que deixou Baleiro Alfonso XIII, a non ser que a tiranía siga sendo eterna en España. Estaba vaticinando en 1948 que Juan Carlos de Borbón ia ser rei de España. Este é Castelao. Recordo que Juan Carlos de Borbón, porque ten a mesma edade que a mí, naquele momento tiña 10 aniños. E estaba ingresando por enchufe no Instituto San Isidro de Madrid. E xa baixo o poder e a protección de Franco e dos Estados Unidos. Sempre convén, nunca convén olvidar isto. Ben, este é o Castelao político real, é a verdade. Eu non estou mentindo, non estou manipulando a historia como din que fan os cataláns. Non, eu estou dicindo a verdade. Que fan os galeguistas no interior, durante todo este tempo, durante todo o tempo do franquismo?
Ben, en 1946 votan a presenza de Castelao no goberno de Giral, nunha reunión do Frente, non só os galeguistas, sino de todo o Frente Popular celebrada en Santiago e noutros lugares. Pero, ao pouco tempo, unha vez que Ramón Piñeiro se fai cargo da organización do galeguismo no interior, quer decir, dentro de Galicia, na Galicia e na clandestinidade, nese momento comeza unha nova visión de Castelao desde o galeguismo, que consiste en moi poucos elementos. Castelao era un gran artista e un pésimo político. Ninguna das edicións de que falou Seixas de Sempre en Galicia foi distribuída nos círculos de Ramón Piñeiro. Ao contrario, foi denigrada. Sempre en Galicia. Había risas. Eu sempre, decía Piñeiro, Castelao decía que quería escribir un libro moi gordo, e fixe un libro de retazos, de retallos. Probablemente. Castelao é un grande artista, por lo tanto, evitemos os vellos non deben namorarse, que son inocuos políticamente. Ou publiquemos dibuixos de Castelao que xa apareceran no Faro de Vigo, nos que non aparece ningunha soa muller traballadora, ningún só obreiro saído da fábrica. Fagamos iso. Ese é o noso Castelao. Castelao, como Rosalía, é un mito popular que hai que fomentar, pero non aceptemos a súa autoridade política, porque supón república, Frente Popular, unidade dos comunistas. Esa é a cuestión. Otero Pedrallo, que formaba parte do mundo de Ramón Piñeiro e do mundo do galeguismo oficial no interior, resistíase. E cada vez que daba unha conferencia nos anos 50, como aquí, ou como esta, ou como outras, procuraba mencionar polas razóns máis peregrinas as sílabas que compoñen o antropónimo Castelao. E cada vez que decía Castelao, caías en aplausos ao auditorio. Eu fui testigo disso en varias ocasións. E incluso persoas tan próximas a Ramón Piñeiro como Franco Grande o recollen nas súas memorias. Pero, claro, Castelao non podía falar só pola boca do Otero Pedrallo. O Otero Pedrallo era un home disciplinado que estaba co grupo de Galaxia. Procuraba poñerlle dificultades, en algún caso. Por exemplo, Castelao aparece no segundo libro que publica Galaxia, que se crea en 1950, xa con estes criterios contrarios á política de Castelao. Non ten máis remedio que Galaxia que soportar que Otero Pedrallo termine o seu libro, o segundo libro de Galaxia, Por os vieiros da saudade, con un capítulo que di Castelao, 1950, Castelao. Eso a vostedes, ao mellor, non lles parece heroico, pero a mí pareceme prodigioso. É que contribuiu, sen dúbida, a manter a Castelao con forza. Eu non sei se son conscientes, supoño que sí, a totalidade de vostedes, da apropiación indebida de Castelao en política. A mí pareceme moi ben, e é moi legítimo que Ramón Piñeiro e García Sabel e todas estas persoas detestasen o Castelao político. É verdade, é que eles non eran iso, eles eran do contuberno de Múnich, eles eran da CIA, eles eran do retorno da monarquía, sexa de Juan Carlos ou
ou sexa do pai de Juan Carlos. Eles eran dunha democracia na que non podía ter cabida o comunismo. Eles non eran de autodeterminación. Eles decían que ser nacionalista era ser reaccionario. Por lo tanto, como non iban estar fora do ámbito de Castelao? É lógico. Pero o que é realmente prodixioso é que o PP quixese traer a Castelao do exilio a Haití. Iso é a operación máis audaz de manipulación política que eu vi na miña vida. Ramón Piñeiro, Camilo Nogueira, o Partido Comunista de España, naturalmente carrillista e eurocomunista, cuidado, non outras formas de ser comunistas de España, como pode ser o PCML, ou o PCR, ou o PCOE, de Lister, outra vez. Non, estes non participaron do simulacro, pero sí participaron estes. Os socialistas, tamén, o Partido Socialista Obrero Español, trouxeron a Castelao. Por qué? Porque aquí, na peza da reforma política no que se refire a Galicia, faltáballes un elemento do puzzle. Faltáballes un elemento. Ese elemento era legitimar a autonomía de Galicia como se legitimou a autonomía de Euskadi e a de Cataluña, facendo que un presidente de Cataluña no exilio viñera a bendecir a operación e que un presidente de Euskadi no exilio viñera tamén a benzoar a operación. Pero a que traía aquí en Galicia? Si Ramón Piñeiro liquidara xa o Partido Galeguista, se liquidaran xa todo contacto co Consello de Galiza, se eu era, como acaba de revelar Seixas, se eu era o delegado no interior do Consello de Galiza, que me va a poñer a min da preautonomía de presidente. Podes dubidaron moito que ser un falangista, Rosón, e despois outro falangista máis, don Pepito, non me acordo como se chama, Quiroga. Non sabían que facer. Isto era xa unha risión. E entonces, como non tiñan símbolos vivos como Tarradellas que poñer ali, entonces trouxeron un símbolo morto, un cadáver, porque os cadáveres todos vostedes saben que non falan. E entón trouxeron a Castelao e formáronlle un grande recibimento. Se vostedes ven os vídeos, eu non estaba ali, evidentemente, pero ven as películas, verán que Castelao entrou en Bonaval, no Panteón de Galegos Ilustres, rodeado de grises, xa vestidos de café con leite, coas porras na man, inda quentes de ter mallado nos manifestantes que protestaban contra a apropiación indebida. Eso ocorreu así. E ese é o eixe da autonomía actual. Foi así. Se alguén estuvo ali, pois pode decir isto. Eu non. Bueno, evidentemente, a bella toupeira, non sei se de asomarse que non o deixo, porque, por certo, acaba de dicir unha compañeira de que hoxe celebra o mundo o día de Carlos Marx. Moitas gracias por recordarme. Creo que estamos celebrando ben, tratando de decir a verdade. Porque a verdade é sempre revolucionaria e a verdade é un valor en si mesmo. Quero dicir que tamén a bella toupeira, esa que de vez en cando é a vinganza cega da historia que sae da terra e asoma para respirar aquí a colar cando menos esperamos para darle co sacho na cabeza, ela aparece, respira e volve a facerlle dano ali ao enemigo, levantándolle a erva noutro punto do prado. A bella toupeira respirou
castigou. Dixo, enterráchedes a Castelao en Santo Domingo de Bonaval. En Santo Domingo de Bonaval, que fora expropiado polo liberalismo, que onde foran expulsadas os monxes dominicos, que fora pasara a propiedade pública, e que é un lugar laico. Entraxe ali, pois agora va de ser castigados. O Bispado de Santiago reapropiouse ou apropiouse indebidamente, outra vez máis, de Bonaval, e hoxe, para entrar en Bonaval, hai que pedirlle a chave ao Bispo de Santiago. Esa é a historia tal como funciona. Os símbolos son poderosos e son eses. Castelao está nestes momentos o seu corpo secuestrado polo Bispo de Compostela. E senón, consul. Ben, e así foi, como dixo Seixas, no ano 1964-63, a UPG recuperou a idea de nación, de Galicia como nación, que les anegaban, reivindicou a Castelao político, un gran compañeiro colaborador, non secretario, como din as maledicencias, nunca de Castelao. Luis Soto foi inspirador desta operación e legitimador desa operación desde a historia do comunismo e do nacionalismo, e apareceu a UPG, e a UPG o primeiro que fixo foi reivindicar a figura de Castelao e a ideoloxía de Castelao. A definición de Castelao de nación está reivindicada por a UPG naquele momento. É a definición, como todos ustedes saben, de Stalin. A verdade é sempre revolucionaria. E agora, finalmente, deixo isto porque xa tal, e lle dou a palabra a Celso Emilio Ferreiro, que moitos anos antes o pseudónimo de Arístides Silveira, antes de que ocurrira a apropiación indebida de que estivemos falando, por uns actos que a Hermandad Galega de Caracas quería facer desde o punto de vista da dereita franquista, quería facer en favor de Castelao, non sabían quen era. Celso, e despois puxelle música Miro Casabella. Olla, meu irmão honrado, o que acontece con Daniel. Os que o tiñan desterrado agora falan ben del. O Furricas desligado, o xograr moi pousafol, o que vive de prestado, o pequeno burgués mol. O lurdo carca refrito, o feligrés de pesebre, o tolleito de cinismo, o que dá jato por lebre. Grotesco escriba Sandeu, enxertado nun raposo. Castelao nunca foi teu, porque Castelao é noso, e en que a ti te importe un pito, saberás que é cousa sabida que estás incurso en delito de apropiación indebida. Sei que lle faltan versos porque escribense de memoria. Bueno, non vai nada. Aseguro.